Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos recibir o fenómeno televisivo do momento, os mozos de Arousa, que están arrasando no concurso Reacción en Cadena. Tamén imos afondar no proxecto colaborativo obaixoulla.gal e falaremos co escritor Javier Rañales, que acaba de gañar o premio Illa Nova de Galaxia. Ademais, tamén estaremos na Feira Celta de Porto do Son, na Festa dos Muiños de Meaño e no Carneiro Espeto de Moraña. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Pois nada, arrancamos este Verán Verán. Os concellos de Catoira, Dodro, Padrón, Ponte, Cesures, Rianxo e Valga teñen algo en común. Todos eles forman parte do Baixo Ulla e todos eles danlle forma ao proxecto obaixoulla.gal. Imos coñecer un poquinho mellor en que consiste esta iniciativa. Temos aquí connosco no Verán Verán, aquí no Concello de Sanxenxo, a Lucía Santos e Miguel Lois. Moi boas, benvidos. Bueno, pois imos coñecer, como dicía, en que consiste isto de obaixoulla.gal. Se queres, Lucía, lanzoche a ti a pregunta. Que é isto de obaixoulla.gal? Vale, son Lucía Santiago. Perdón, Lucía Santiago. Obaixoulla.gal é un proxecto digital, un catálogo digital, do patrimonio, non? Que inclúe pois, a territorio, paisaxe e vamos, que temos un concepto amplio de patrimonio, non se restringe só a un monumento, non? E partiu do outro proxecto previo, que era tamén como un mapa colaborativo, só de Valga, e logo pois, se foi incluindo o resto, lanzou no 2019 a este proxecto xa máis grande, non? Obaixoulla.gal. E co que se pretende é pois, crear un catálogo participativo no medio digital, é dicir, a xente nos vai aportando pois, o que eles consideran ou elas como patrimonio, non? E basicamente así un pouco o resumo que aí. Sí, basicamente isto, digamos que o Obaixoulla.gal é un proxecto da Asociación Cultural Os Penoucos. A Asociación Cultural Os Penoucos é unha asociación cultural de Valga, nacido no 2006, ou seja, casi 20 anos. E como ben dicía Lucía, nós comezamos varios dos socios da asociación, pois decidimos realizar un mapa do patrimonio de Valga, porque considerábamos moi importante visualizar o que había en Valga, xa non só 100% patrimonial, pero sobre todo de territorio, de paisaxe. Despois pegamos o salto gracias a unha asociación cultural, o Zulo, que é unha asociación a nivel galego de que promove o software libre. Por lo tanto, como ese mapa original fora feito con software libre, eles ofreceronsenos a crearnos unha plataforma máis profesional, usando ferramentas de software libre, que tamén é unha parte importante dese proxecto. Bueno, xa sabemos en que consiste, como naceu e tamén quen está detrás desta iniciativa, e como nos comentaban os nosos convidados, dentro deste catálogo digital non só hai recursos patrimoniais entendidos como tal, como quizáis vostedes estén a pensar dende a súa casa, porque neste proxecto recóllese moito máis que elementos patrimoniais típicamente, non? Os típicos que a calquera lles pode vir á cabeza, non? Sí, basicamente non entendemos o patrimonio como un elemento que ten unha protección patrimonial, unhas leis que o protexen, sino como un concepto amplio do patrimonio, non? Non sei, exemplo disto podría ser perfectamente como o Teleclub de Cordeiro, que o Teleclub de Cordeiro en Valga era a sede do Sindicato Agrario de Cordeiro, que foi transformado posteriormente en Teleclube, non? Tamén, quero dicir, tamén se refrexa parte da historia das persoas do Baixoulla, non? Quero dicir, reflexamos tamén pois as casas onde naceron persoeiros, como Xesús Ferro Couselo, como Carolina Otero, por dicirvos de Valga algúns. É iso, como ben dicía, pois non simplemente un catálogo 100% patrimonial, sino ten unha componente máis non patrimonial, por dicirlo de alguma maneira, social, non? Claro, tamén o patrimonio tamén é o territorio, a paisaxe, non? Que lle dá forma, non? A ese territorio, supoño, non?
Sí, e sobre todo a carga social, porque a paisaxe a crea as persoas, igual que o territorio, non hai territorio sin as persoas. Entón, como quedamos ese concepto amplo e lle damos a potestade ás usuarias e usuarios, sexan digitais ou presenciais, porque tamén temos algún proxecto experimental como o laboratorio La Bulla, pero, bon, iso é unha partiña moi pequeniña, de feito, grande é o que é o catálogo digital, non? E sí, ese concepto amplo que tamén conta historias, lugares, paisaxes e persoas, todo. Claro, un concepto amplo de dous conceptos que xa de por sí son moi amplos, non? Como é a paisaxe e o territorio. Supoño que tamén a hora de poñerse a traballar neste proxecto houve un pouco que pensar, non? Que entendemos nós por patrimonio, que entendemos nós por paisaxe, non? Sí, claro, quero dicir, isto para, como ben dicimos antes, comezamos en Valga, pero rapidamente se nos quedaba pequeno, entón fomos ampliando. E é dicir, e o que nós chamamos o Baixulla, que nós non dicimos hasta aquí o Baixulla, e nós non fixamos límites. O Baixulla é que o que considere cada un que é o Baixulla. E sobre todo, pensando en romper tamén esquemas mentais, quero dicir, ao final eu son de Valga, e eu teño, é dicir, a relación con Dodro, que está do outro lado do río Dulla, é moi existente. Que pasa? Límites administrativos, provinciais, criterios políticos, a veces nos fan pensar que nos separan o mundo. É o contrario, quero dicir, que tamén exemplo disto pode ser os plans turísticos actuais, non? Quero dicir, son plans turísticos, por exemplo, no que está Valga, son plans turísticos un pouco moi forzados, quero dicir, ao final, cal é a relación de Valga con Vilanova de Arousa e non con Dodro. Quero dicir, eses límites políticos provinciais tamén son barreiras que o territorio non entende, nin as persoas, nin as comunidades entenden, simplemente son límites administrativos. Seguindo co tema do concepto en sí de paisaxe, de patrimonio, non? E tamén de territorio, claro, moitas veces a xente, cando pensamos en paisaxe, pensamos nesa imaxe idealizada, nesa imaxe idílica do que se supón que debe ser unha paisaxe, pero entendo eu, isto nace dun erro directamente, porque paisaxe pode ser todo, e como comentaba así, o caso do Teleclub de Valga forma parte desa paisaxe contemporánea na que vivimos a día de hoxe, é dicir, o que nos rodea, non? Sí, forma parte desa paisaxe. Sí, respecto a eso da paisaxe, quero dicir, o importante aquí é que a Comunidade Europea legislou en termos de paisaxe, quero dicir, desde, bueno, non recordo ahora o ano exacto, non? Entonces non me vou atrever a dicilo, pero o Convenio Europeo da Paisaxe empeza con unha frase rotunda: paisaxe é todo. Claro. Non hai nin paisaxe bonita nin paisaxe fea, non hai bonitismo ni feísmo, quero dicir, paisaxe é todo. Por lo tanto, nós recollemos eso e lle damos forma a través deste catálogo. Pois vou citar outros dous exemplos máis, aparte dese Teleclub de Cordeiro, teño por aquí anotado os restos dos barcos areiros no río Ulla e tamén, por exemplo, a fonte do Campo de Arriba no concello de Rianxo. Tres exemplos que nos dan pois unha mostra de todo o que se pode recoller, non, dentro deste catálogo, cousas ben diferentes, e chama especialmente a atención, pois, por exemplo, o Teleclub, e tamén eses barcos, non, eses restos deses barcos que tamén forman parte e lle dan contido, non, a esa paisaxe, non? Veña, sí, Lucía, que lle toca a ela xa, veña. A ver, queres que falemos dos barcos areiros? Sí, por exemplo, pareceme un caso curioso dentro do que se entende, non? Como... Pero nesta parte é unha parte da historia do río Ulla, non? Claro. Que é tamén un... dache que pensar que pasou no río Ulla, ou como, en parte, é moi bonito ver ora a imaxe dos barcos areiros aí sumerxidos e demais, pero te dá a pensar tamén como se destruiu o río Ulla, o sea, como se foi quitando a area, como se destruíron isuas, desapareceu unha, non? Se non mal non lembro, unha ou dúas, ou máis dunha. Entón, é todo un pouco un compendio, e o bonito do proxecto tamén é que nós, vale, subimos a mellor X cousas, pero que as persoas que teñen relación con ese lugar, con ese elemento, nos poden contar a súa historia enviándonos a súa historia. Entón, aí nós non impoñemos un relato, vamos a dicilo así, non? É como un relato aberto, cada un ten a súa interpretación tamén. Bueno, pois agora, se os parece, afundamos en como se compón precisamente ese relato. Por certo, poden visitar a página web, ver esa imaxe, como todas as que forman parte do proxecto, pero esa imaxe moi interesante dos restos dos barcos areiros, unha imaxe ben bonita, ben curiosa. Cantos elementos a día de hoxe compoñen o proxecto? Porque xa se contan, creo que por milleiros, non? Sí, e antes deso, respecto dos barcos areiros, como curiosidade, é o elemento máis visitado da web. Sí.
porque é máis quero decir, non é, como ben destí, é dicir, lles pasa a todos como a min, non? Podería ser, oye, pois é un castro, é unha igrexa, non. O elemento máis visitado da web son os restos dos barcos areiros, que a priori non haberás de ningún folleto turístico, non? Entonces me preguntabas cantos elementos. Bueno, a día de hoxe pois debe haber uns 3.000 e algo, Casi vale? 4.000. Casi 4.000, vale. Quero dicir, é un elemento, é un número moi bastante alto, non? Para un territorio de 5 concellos. Que tampouco nos basamos na cantidade, non? É dicir, o importante é que ter elementos e, oye, que teñan contido, atractivos e que a xente os vexa, E bueno, e como dicindo que dicía Lucía, é dicir, a parte colaborativa tamén é importante, quero dicir, e esos elementos, moitos elementos dos que hai aí, é porque a xente nos man dixo, oye, aquí vos falta unha fonte, aquí vos falta tal, esta fonte ten esta vinculación histórica, ou miña avó dicía que, quero dicir, e eses temas tamén se intentan recoller, que a veces é difícil recoller todo nunha web, non? Porque Claro. a veces que as cousas van moi forzadas, pero oye, non somos académicos ni nada deso, é dicir, as cousas se meten e punto. Bueno, cando comezachedes con todo isto, imaginabades chegar a case 4.000 elementos, a ter 4.000 fichas abertas dentro do proxecto? Non, está claro que, como decía, empezamos con Valga, entonces Valga que habería, non sei, 300 elementos, claro, ao final fomos ampliando, e oye, e tamén a base de divulgación, a xente coñécenos, as redes sociais e toda esta historia, digamos que é un proxecto, entre aspas, recoñecible, non? Recoñecible. E eu creo que a parte colaborativa tamén é importante neste éxito, digamos, desta plataforma. Que tamén sementou aí esas ganas por contribuir moita xente que coñecemos, non? Que empezou dicindo, que tes aquí X elementos de Catoira, X elementos de tal que non teñen fotos. Pois, bueno, vou facer unha ruta e vou xa saco fotos. Como que lles dá a gana, vamos tamén a amosar o que teñen no seu propio concello, non só amosarllo nós, senón elas mesmas. Bueno, estamos a falar dun proxecto no que se implican 6 concellos, pero que teñen ese nexo común que é o río Ulla. Supoño que nesa escolma de elementos moitas veces é ese o nexo común precisamente de moitos recursos patrimoniais e de moitas paisaxes que compoñen este proxecto. Supoño que a hora de ir incorporando eses elementos se nota, non? A importancia dentro do territorio, a importancia dentro da historia desa zona e tamén a nivel, por exemplo, económico ou social que tivo, non? Ao longo de séculos o río Ulla, non? Por exemplo, dos barcos areiros, que é unha mostra económicamente do que puido traer nunha época a, bueno, pois esa zona, non? E agora non, pero é parte da historia. Digamos, e outra parte que está en todos os folletos turísticos é porque por aí pasou o apóstol, non? Sí, bueno, non evidentemente, como podes comprobarnos, esa parte tampouco, decir, existe, está reflexada a certos puntos relacionados ca traslatio do apóstol, pero digamos que non é o noso proxecto estrela, quero decir, pero é dicir, o río Ulla ten unha vinculación moi histórica moi grande, non? Desde as Torres de Oeste hasta chegar ao porto de Cesures, Iria Flavia, quero decir, a carga histórica deste curso fluvial é moi grande na historia de Galicia. E esa cuestión do traslatio do apóstolo tamén marcou, efectivamente, non? A historia e tamén a economía de desenvolvemento de todas as familias prácticamente de todo este territorio, non? Sí, claro que sí, quero decir, o traslatio é algo que xa no territorio se reflexa, quero decir, se ti vas polo río Ulla ves todos o Vía Crucis todo, quero decir, aquí é un Vía Crucis, digamos, recente, pero quero decir, está reflexado, é dicir, as Torres de Oeste pois ten a vinculación, e Iria Flavia e xa non che digo Padrón, non? E depois xa saltas a Santiago, quero decir, obviamente é unha pegada histórica indiscutible como tal. Bueno, concellos con moitas cousas en común, pero cada un ten as súas particularidades tamén, é dicir, pensemos a memoria, non é mesmo falar quizáis de Valga que do concello de Rianxo, tamén se nota, non, as singularidades de cada un deses municipios a hora de figurar aí na páxina web con estes elementos particulares de cada un deses municipios e que as características propias da sociedade e da economía, que ao final tamén condiciona moito, non, o desenvolvemento de cada territorio en cada un destes 6 concellos, non? Claro, e así, xa me referiche en varias ocasións á economía, non? Quero dicir, nós tamén temos unha categoría, unha capa dese mapa que é o patrimonio industrial. Quero dicir, temos aí recollidos
digamos, toda a vinculación patrimonial, pero industrial, é dicir, que tamén, quero dicir, non é algo que sala en folletos turísticos, quero dicir, todas as telleiras de Valga, super importantes, se a fábrica de lámparas de Iria, de Padrón, se a fábrica de salgadura de Rianxo, quero dicir, toda esa parte económica tamén se reflexa aquí, quero dicir, se vincula a economía e patrimonio, quero dicir, todo, é dicir, ao final é o que dicimos, é dicir, non hai límites, claro, quero dicir, todo ao final se fusiona. Sempre poñeu precisamente eses dous exemplos, cando decía Valga estaba pensando nas vagonetas de Valga, e cando decía Rianxo estaba pensando na actividade mariñeira, quizáis nesas casas do remo, por exemplo, por citar non dous elementos de cada un deses territorios, non? Claro, e a nivel de concello, incluso a nivel de parroquia. Non é o mesmo Isorna que Taragoña, non é o mesmo Valga que Cordeiro, quero dicir, todo ten particularidades e iso tamén se ven reflexado neses elementos que veñen aí nesa web. Bueno, pois xa coñecemos o proxecto, xa coñecemos parte dese contido, imos agora o que nos comentaban antes, como se lle dá forma a través desa iniciativa colaborativa na que pois calquera de nos pode aportar información, ir engadindo máis datos a cada un destes elementos. Como se fai para conseguir que a xente tamén se implique, non, a hora de aportar eses coñecementos, eses contidos, como ti nos dicías antes, Lucía? Pois as redes sociais xogan aquí un papel superimportante, que temos bastantes seguidoras e seguidores, entón, pois, esa é unha parte. A outra parte é tamén a divulgación do proxecto. Cando comezamos, pois, entre notas de prensa, programas de radio, ir a encontros con outras asociacións do mesmo sector e demais, ir incluso un pouco máis a parte da universidade, colaborar con outros proxectos, tecer redes con outras asociacións. Entón, así, vaise espallando que o proxecto e a xente, pois, gana interés, evidentemente. E é efecto chamada. De feito, unha das partes importantes é a comunicación e a divulgación do proxecto. Un exemplo é, por exemplo, no caso de Villa García, que vai unha asociación de Bamio, mulleres rurais de Bamio, xa tiñan un proxecto elas e se interesaron por isto, pois, con a axuda dunha profesora da universidade, Beatriz Comendador, recolleron todos os elementos de Villa García, que é o que vamos a facer despois, introducir os elementos de Villa García que foron recollidos por parte de toda esa veciñanza que se involucrou con esa asociación, o sea, e despois o procedimento pois é simplemente fotografías, o que aparece na ficha, fotografías, xeolocalización, se ten algún tipo de protección, se figura no pexón ou non, e a información que esa persoa considere e que quere aportar. Esa persoa se ten dúbidas ahora, por exemplo, de cubrir esa ficha, temos a voz detrás aí claro, de apoio, non? Claro, nos envían a información e despois claro. nós xa o subimos. Claro, hai moita xente que pense, como ti dicías antes, eu escoitei, por aquí dis que había, ou escoitaba a miña avoa que me contaba que había unha fonte que xa non está, que teña dúbidas a respecto do xeito no que ela pode colaborar, de como pode aportar esa información que quizáis sonalle, pero que non a ten 100% asegurada. E tamén vos tamén podedes axudarlle, non? A darlle xeito claro. a toda esa información, por lo tanto que animamos tamén a esas persoas que lle sona algo a que tamén se animen a contactar con vosco para ir aportando tamén información que pode ser un pequeno detalle, pode ser tamén moi valioso, non? Claro, nós despois xa nos encargamos tamén un pouco de investigar, de buscar. Todo, por moi pequeniño que sea o detalle, quero dicir, nós esa información recibida a xestionamos, a tratamos e a publicamos. E como ben dicía Lucía, quero dicir, isto ten a parte colaborativa, pero quero dicir, como insistín antes, isto é un proxecto basado en software libre, é dicir, de licencias informáticas non comerciais, os datos son abertos. Quero dicir, todos os datos que temos na nosa web son descargables, están abertos a todo o mundo. Quero dicir, se alguén quere un traballo académico ou un traballo, non sei, particular, ten eses datos a súa disposición para ser descargados. É dicir, é importante que a información non a posuímos nós, a compartimos. É unha base despois de que continuar, non? Que se descarga para que cada quen pode traballar con ela como considere. De feito, hai proxectos da universidade que nos teñen contactado, teñen usado tamén a información que hai no Baixulla, o sea, na plataforma. Dentro do proxecto. Bueno, e agora que xa levades xa un tempiño en marcha con este proxecto, tedes definido un perfil do tipo de persoas que se anima a participar ou atopamos de todo un pouco dentro de cada un destes concellos? Eu penso que hai de todo un pouco. Quero dicir, a ver, nós temos coñecemento de moita xente que a partir desta plataforma, a partir de coñecer o baixulla.gal,
pois empezou a interesar por cousas, quero dicir, antes igual pasaba por de lado dunha pedra que tiña ali uns garabatos e non lle facía caso. E temos constancia de que hai moita xente que a partir desto, oye, pois se para nunha fonte e comproba, oye, esta que fonte, a ver se está subida a este mapa, e comproba, é dicir, e esas cousas ao final, oye, van tecendo as relacións e tal, e como ben dicimos, nos retroalimentamos, é dicir, o proxecto da xente e a xente do proxecto. Bueno, xa comentabades antes que as redes sociais tamén xogan ao voso favor, que son tamén unha vía de entrada a este proxecto para que os espectadores de Canal Rías Baixas e do resto de teles que emiten este verán accedan e coñezan este proxecto. Que van a topar nesas redes sociais? Bueno, pues basicamente penso que temos unhas publicacións periódicas con unha periodicidade bastante, pues non sei, faremos 4 ou 5 publicacións semanais e basicamente damoslle prioridade tamén, se a xente nos manda fotos, pois, oye, damoslle prioridade a alguén que nos mandou fotos, aparte de subirlas á nosa web, pois tamén a publicamos nas redes, citamos autor, quero dicir, porque tamén é unha forma de, oye, dar as grazas a estas persoas que nos mandan fotos, non? Entonces, moitas veces publicamos, pois nada, pois seleccionamos un elemento, hoxe pois temos unha programación, pois o luns publicamos de Catoira, o mércoles publicamos de Rianxo, seleccionamos elementos, seleccionamos unha imaxe, contamos unha historia e tamén outra parte tamén é pois, con efemérides, quero decir, pois a data de nacemento de personaxes, pois datas importantes para que pasaron nestes concellos, e tamén cousas relacionadas coa memoria democrática, quero decir, un pouco, como dicimos, todo moi amplio e sin límites. Pero cada vez hai máis colectivos, non, implicados na divulgación, na defensa do patrimonio, da paisaxe. Comentabaste antes, Lucía, que tamén é importante ir tecendo redes entre estes colectivos, pero como se fai, non? Porque moitas veces hai ese problema de que existen diversos colectivos, diversos grupos de persoas que traballan nunha mesma cousa, pero que non consiguen remar, quizáis, nesa mesma dirección. Bueno, cada colectivo ten como a súa especialización, tamén o penso, digo, por exemplo, están o colectivo da Rula, que xa están moi enfocados aos petróglifos e arte rupestre, e, bon, como se tece redes? Pois en encontros, hai un mogollón de encontros, ainda que non se coñezan, hai un mogollón de encontros. Poñendo ganas e ir, sin máis, coller teu tempo libre, como un proxecto asociativo que é, moverte e coñecer xente e compartir. E, de feito, que nos o bonito tamén é que aprendemos unhas das outras, entón, pois, está ben, a verdade. Oye, antes citabades o proxecto Laboratorio Lab Ulla, non quería rematar a entrevista sen saber tamén un pouquiño en que consiste ese proxecto. A ver, o Laboratorio Lab Ulla é un laboratorio de socialización patrimonial, porque, bon, o proxecto, o baixoulla.gal, é un proxecto digital. Entón, nós tiñamos aí tamén na cabeza de, bueno, hai unha parte da poboación que sí que queda fora, que é a xente que non ten acceso ás redes sociais, non? Pois este laboratorio, que durou pouquiño, durou un ano, foi con dúas asociacións, neste caso de Teo, que está máis arriba, pero bueno, tamén é parte do Baixullo, así cada quen, e con elas o que se foi é con encontros periódicos, o sea, 2 veces ao mes con cada asociación, fomos mapeando o patrimonio que esas persoas consideraban. Entón, un grupo das persoas son mulleres dende 70 anos para arriba, e o outro é un grupo máis interxeracional, non? E en cada aldea fomos recollendo as historias, o patrimonio, o territorio, a paisaxe, que elas consideraron, sin impoñer guión, senón a través de diferentes dinámicas, participativas e demais, mapeamos todo iso e creamos, bueno, un proxectiño. No caso de nunha dos grupos que foi coa Asociación Trinxidoiro, que tamén é unha asociación, por certo, ambos grupos son asociacións, vaya, rematamos por mapear todo, contar as historias, facer fotovoces e facer un proxecto de recuperación do sistema de regadío tradicional. Despois, coa outra asociación, que é de mulleres, totalmente, solo mulleres, o que fixemos foi recuperar a memoria arredor das súas vivencias relacionadas coas escolas da aldea. Entón, fomos recollendo todas esas memorias a través dun relato. E iso materializámoslo pois, en 2 documentais pequeninos, que vámonos a abrir próximamente.
Bueno, pois estaremos pendentes tamén a esos documentais e a todas esas novas fichas que se vayan abrindo dentro de obaixoulla.gal. Hoxe tamén aquí no Verán divulgando este proxecto. De contado imos seguir falando de patrimonio, pero en clave festeira, porque imos ir ata o Concello de Meaño. Ali acaban de celebrar a Festa dos Muiños de Lores, moita música, moita gastronomía e moita diversión. Iso sí que xira todo en torno a eses 23 muiños de Lores, un enclave, dende logo, ben fermoso, no que estivo o noso compañeiro Tino Barros. A mí só me queda agradecer a Miguel e a Lucía que estivesen hoxe aquí connosco no Verán, e quedanos tamén brindar, por suposto, con un patrimonio que temos aquí nas Rías Baixas, como é neste caso o viño de Martín Codas. Queda por aí esa copiña, así que nada, moitísimas grazas por vir hoxe ao programa. Gracias a vos. Saúde. Moi boas, Dani, hoxe estamos aquí en Meaño, comida, música, festa, non podíamos faltar. Aquí estamos con toda esta personal. Bueno, vamos a preguntar por aquí a ver como están pasando o día. Muy poca Coca-Cola, poco cubata. Pero cuántas a esta hora no. Pero algo se apetece ahora ya, ¿no? Esperaremos unha horiña, ¿no? Hombre, a ver qué nos traen ahora. Son 19 anos, é un rapaz criado. Sí, pero no. 9 anos xa moi ben aproveitados. Ben aproveitados. Hombre, Eu vexo que a xente está cómoda, é cómodo, é todo moi ben. A ver. Escoite. No. Agora non poña a man. Hai que protestar que está o alcalde. Non importa, non teño fame, como invento, hai moita empanada e pan, sobra. Empanada e pan, falta agua. Falta agua. Vexo que lle meteron a cala para mirar o aceite. Ese é para que non perda o alcohol. É para que non perda o alcohol. Perde o alcohol, Porque se evapora, non? Claro, lógico. Bueno, usted sabe do que falo, verdad? Sí, señor. Eu a verdad que disfrutando da festa. Vou ir pegar un chapuzón ao río, non hai patos. Que tal estaba o pulpo? O pulpo estaba ben. O pulpo estaba ben. Que pasa aí? Hola, guapo. Ai, Dios, guapo chamoume. Que mentireira me saliu, Estamos esperando demasiado, pero que es isto? No, xa está todo en marcha. Xa está todo. dixo? Díxome un señor de barbas que está... Belén Esteban. Belén Esteban, no, home. Belén Esteban, no. Eso non come pulpo. Esa como que lle den. Estamos aquí co dúo Prisma, se non me equivoco. Sí, non te equivocas en nada. Aparte, xo dice a camiseta, creo, non está. Non te equivocas. Sí, perdón, foi fallo meu. É que teño poucas diotrías. As viñas por detrás. Que tal? Que tal, disfrutando hoxe da festa do Muiño? Me encanta. Venimos todos los años. É que a verdad que para pasar o domingo aquí á sombra, á beira dun río, con comida, con música. Es un lugar precioso. Bueno, nosotros somos de aquí, Ai, son daqui da A zona. ver, yo soy de aquí, mi marido es de Simes y vivimos en Simes. Entonces, Hai que disfrutar, estamos ahora con pulpo e vamos, de pulpo para diante. O sea, todo o que veña é bo. e despois non caerá un chapuzón no río? Pode ser, algún máis que outro ha de facer falta, pero Eso depende máis do viño que do pulpo. eso depende máis do viño que do pulpo, sí, eso é verdade, eso é verdade.
Bueno, pois aí estaba esa festa dos muiños de Meaño. Marchamos agora ata Moraña, onde acaban de celebrar unha nova edición da xa célebre Festa do Carneiro o Espeto. Por ali, 3.500 comensais que deron boa conta de case 200 lotes. Tamén por Moraña, o noso compañeiro Carlos López. Hoxe no verán viñemos ata Moraña, Festa do Carneiro Espeto, unha das festas gastronómicas máis importantes de Galicia, así que imos a ver que se coce aquí e a ver que tal está. Bueno, estamos aquí no Carneiro Espeto. Dígame, dende que hora estades aquí? Desde as 7 da mañán. Todos estos carneiros que están aquí xa están reservados? Todos. Pas casas e máis o resto vais comer todo aquí. Empezaron a facer a festa da xuventude, 4 amigos aí en plan de 6 carneiros, 7, outro ano 15, por 20, ao final estamos en 187. Primeiro poñémolo cos costillar para dentro, ímolos girando según vayanse facendo, e dándolle a volta. Cada tempo ímolos girando. Que aquí prácticamente ti eres a que organiza aquí todo este traballo, non? Sí, a organización, e máis pertenezco á terceira generación de asadores. Tuvo o meu avó, tuvo o meu pai e agora temos o meu irmán máis eu. Porque teu avalo foi o que empezou con O isto. muñeiro, si alá por 1970, pois aí empezou el asar. Que se sinte sendo da familia que empezou todo isto? Un orgullo e a tradición, como digo eu, herédase, pero tamén se conquista ano tras ano, aquí na Carballera de Santa Lucía. Moitas gracias e a seguir traballando. Gracias, boa tarde. Como ten que facer a xente que quere contratar e conseguir comer aquí no Carneiro? Pois ten que reservar chamar ao Concello, reservar un lote, que lle salen 300 euros, que dan 2 empanadas, viño, pan, auga e o carneiro, claro. Estamos aquí co alcalde aquí de Moraña. Bueno, contanos un poquinho como está sendo aquí esta festa. Sí, pois está sendo, a ver, un día fabulosísimo. Pois a xente está pasando estupendamente, bueno, pois iso é o que buscamos nós, que veñan a Moraña e que o pasen ben. Levamos 54 anos e cada vez é menos complicado, pero bueno, hai que montar as mesas, hai que montar as lonas. Como vedes, a Carballeira é estupenda, pero o aforo pois é limitado, entonces non podemos meter máis aforo do que nos permite a Carballeira, sí. Bueno, que aquí hai unhas 3.000 persoas, polo menos. Exactamente, hai unhas 3.000 persoas, sí. Se che dixo que quero tomar un carneiro despois ao espeto, que me recomendas? Pola parte de refieres? Sí. A ver, depende, se che gusta zanco, é un sitio de carne boa, pero, bueno, as costillas tamén outra zona moi boa, e polo medio do pescozo, eso é mantequilla. Somos 15. 15, e chegabas un carneiro, claro. Sí, nos vainos a sobrar, pero así xa levamos para o día seguinte. Moi ben, pois mira, xa tedes comida poxa para mañá. Sí. Nada, disfrutando. Gracias. Atopamos a mesa ou non atopamos a mesa? Ao momento, falta o carneiro. E cantos sodes vos? Somos 110. No, vos, 110 personas? Hello. Ben má, pero vos a peña é enorme. Hello. E vindes 110 personas Hello. en 2 autobuses, polo menos, ou que? 3. 3 autobuses. Carai, pois nada, a disfrutar do carneiro espeto, Vale, veña, graciñas. A ver, Marcos, que, como estás? Está moi duro ou non? Está hablando. Está hablando. Póñense aquí a traballar, todos aquí xa a comer. Xa ben ves, eu aquí. Me canta, che. Ai, ten que ser, a gente non hai que facer. Déxase comer. Deixa. Hai fame tamén. Algúnas sí, Pero bueno, vexo que sobrou empanada. Carneiro de momento está lo comendo todo, Bueno. Hay que priorizar. Sí. Yo, pues la verdad es que es la primera vez que vengo, porque la mayoría de las veces lo como en la casa de mis abuelos paternos. Y aparte del cordero, ¿qué más te gusta de aquí? Bueno, pues también hemos traído una ensalada y probé la empanada de zorza y también probé la tortilla de la madrina de mi madre y todo estaba delicioso. Todo perfecto, la verdad que bien organizado, el asado, el cordero está perfecto, 10 puntos. ¿Recomendarías a todo el mundo que venga aquí? Experto. Yo vengo de Argentina, conozco algo de esto. Esto es igual a Argentina. ¿El espeto es igualito que en tu pueblo? Es igual a Argentina, no tiene ninguna diferencia.
Un carneiro solo. Un solo? Sí. Que pasa, que aquí a eles non comen tanto, que? E co repartilo eu toco a mellor parte. Amigo, mira, ti estabas cortando aí, traballaches como un león aí para darlle de comer a toda esta xente. Ahora vale a pena, ves? Sí. Ahora, aquí na ahora cabeceira. valeu a pena, ves, cortar. Está bueno. Ostras, mira, mi pai, que non fala ni Dios. Non fala nadie, non? Solo falas ti. Xo di todo, xo di todo. Vou te deixar que non fales máis para que podes comer. Veña, séntate aí e come un pouco. Veña. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois xa estamos de volta no Verán Verán, vaya que montou Romeo Santos aquí neste Concello de Sanxenxo, 2 horas de concerto no Festival Costa Feira cun público entregado. O rei da bachata fíxose agardar porque saíu ao escenario case 2 horas máis tarde do previsto, pero cando o fixo, puxo como tolos a todos os seus seareiros, entre eles o noso compañeiro Manu Martínez, que gravou estas imaxes que están a ver. Moito baile, moita xente gravando vídeos co móvil, que seguro que despois non van volver a velos nunca, e tamén a anécdota da noite. Romeo Santos, un tanto confundido, saudando en varias ocasións ao seu público de Santiago de Compostela. Todo tiña unha explicación porque o concerto ia ser en principio no Monte do Gozo, pero acabou celebrándose en Nantes neste festival Costa Feira. Un evento, por certo, que continúa arestora nesta noite de venres con Carolina Durante e Natalia Lacunza. Mañá sábado é a quenda de Lola Índigo e o domingo as Twin Melody. Complétase este festival con Taburete ou Melendi, entre outros. E mentres Romeo Santos arrasaba en Sanxenxo, en Porto do Son gozaban dun plan ben diferente, unha nova edición da súa Feira Celta, levando a toda a vila ás súas orixes. Ademais, este ano medrando, con máis postos e máis actividades. Por ali tamén a nosa compañeira Matilde Vázquez. Como estás, Dani? Pois nós, aquí, nunha das entradas para ir á Feira Celta, que este ano ven cargadiño de eventos, pasarrúas, postos de artesanía, postos de comida, un pouquiño de todo, e nós non nos queremos perder nada. Acompañádenos. Vindevos todos a Porto do Son, que esta é a mellor festa do mundo mundial, a Feira Celta. Hai un ambiente fenomenal, a xente vese contenta, fai bo tempo, xa non chove como onte. Eu é o primeiro ano que a paso, porque eu vivo en Barcelona fai 50 anos. E que che está parecendo? Pois moi bonita, a mí encantame este tipo de festas. Eu disfruto como enana, como se tivera 15 anos. A verdade é que está moi ben, hai moitos postos de comida, para beber, postos de produtos artesanais, moito ambiente, a verdade, tamén. Está super genial porque hai un montón de actuacións, ao mellor en comparación con outras que hai por aquí cerca, pois é das que hai máis actuacións, sobre todo para os nenos, ven así os tras, non sei, estas cousas, está genial, está genial.
Pois nada, seguimos no verán, as vacacións para quen as teña son un bon momento para ler, por exemplo, os libros do noso seguinte convidado, Pablo Rañales. Que tal? Moi boas. Moi boas. Benvido ao verán e antes de nada, parabéns porque acabas de gañar o premio Illa Nova para menores de 35 anos da Editorial Galaxia coa tua novela Os Afogados. Ata que punto, cando te presentaches neste certame, confiabas no teu texto? Bueno, sabía que tiña, sobre todo, unha voz narrativa. Eu estaba obsesionado con que ao ler o texto ti tivera a sensación de que había unha voz aí con certa personalidade, de alguna ou outra maneira, no tono, no estilo, na construcción das personaxes ou no tratamento da paisaxe. Eu creo que cando intentas conseguir algo así, unha voz narrativa, xa hai unha posibilidade. Non sei se moi grande, pero existe. Entón eu sempre tiña esa esperanza, non? E creo que coa miña idade o que temos que ter é sobre todo esperanza. Na literatura tamén no resto de eidos da nosa vida, non? Entón eu tiña esperanza de que podía sair. Así que aínda así foi unha nova moi boa. E como sempre digo, eu a recibín con moito éxtase, foran de min mesmo, a verdade. Bueno, este premio tradúcese en que esa novela vai ser publicada en breve. Non sei se xa manexades unha data de cando vai ver a luz esta publicación. A planificación editorial o que estipula que máis ou menos a partir de novembro pode ser que Os Afogados estea no mercado. 100% non é seguro porque, ao fin e ao cabo, estamos supeditados, en certa maneira, ás dinámicas da editorial e do propio sector, pero aí estamos, intentaremos que neste outono xa este o bichiño no aire. Bueno, pois imos estar moi pendentes agardando a que esa publicación, este libro, saia ao mercado, pero se te parece, imos adentrarnos un pouco nesta novela, contanos un pouquiño ata onde se poida, o argumento, non? A historia central desta novela. Moi sintéticamente a historia dunha invasión, realmente, en todas as calas, en todas as praias, en todos os areais galegos, duns seres antropomórficos que emerxen do mar, do Océano Atlántico, das nosas propias rías. E son uns seres que chegan ata as nosas praias e que quedan como estatuas, pero que están compostos de substrato mariño, de algas, de navallas, de cunchas. Teñen forma humana, pero nos retan como a sociedade porque invadirán toda a costa galega. É realmente a historia de como nos relacionamos con eses seres e, polo tanto, como nos relacionamos con a natureza, porque son seres enteiramente naturais, compostos de substrato, de océano, de auga, en realidade. Supoño que neste caso pois as rías galegas, no noso caso, e aproveitamos tamén para mandar un saúdo aos espectadores que nos ven a través da tele de Ferrol, as nosas rías, que ademais compartimos orixe na ría de Ferrol, na ría de Ares. Foi tamén fonte de inspiración, como tamén podría ser que non se queixen tampouco os nosos espectadores de Canal Rías Baixas as nosas rías aquí, non? Tamén aparece moita xeografía, moita morfoloxía galega, non? Aparece Mugardos, aparece Ares, aparecen protagonistas desas vilas e tamén das Rías Baixas, sí. Creo que é unha parte lúdica o de imaginar calquera das nosas praias ou das nosas calas con presenza afogada, porque ese é o nome que reciban os seres antropomórficos, non? E creo que un xogo tamén, non? Ata que punto, como de potente a imaxe de que todo Sanxenxo, por exemplo, estivera chea de seres antropomórficos que nos retan, que se quedan como estatuas, que non sabemos de onde veñen e que fan aquí. Entón xogaba moito con iso, coa paisaxe galega, que creo que é algo que nos define como a sociedade, como a pobo. Nesta novela, como nos estás contando, exploras a fantasía, é un xénero que entendo que te inspira, non? Que te atrae. Comeza cun fenómeno fantástico, pero sí que é verdade que despois Os Afogados o que fai é introducir a ciencia dentro da ecuación. Polo tanto, unha obra que en realidade o que fai é amosar ciencia ficción en galego. É unha visión da ciencia ficción dende a nosa identidade. Eu sempre defendo a ciencia ficción porque considero que é o xénero que nos permite imaginar o futuro, dende o positivo a utopía e dende o negativo a distopía. E, polo tanto, establecer horizontes propios coa nosa identidade. Eu intento ir por aí, que reflexionamos cara ao futuro, que reflexionemos dende a ciencia ficción e dende unha mirada propia, dende Galicia cara ao resto, non? E a fantasía o mesmo, realmente ten unha función de evasión vital a hora de entender a literatura. E creo que a literatura é sobre todo evasión, e que non considere que a literatura é evasión e que é sobre esencialmente intelectualismo, está caendo nun erro, porque o primeiro é voar, o primeiro é ir a outros lados, a outros mundos, viaxar.
Bueno, hai varias cuestións que o xurado de Illanova quixo destacar da túa proposta. Por exemplo, din unha trama equilibrada e que consegue manter a tensión. Iso como se consegue? Porque, claro, moitas veces lemos novelas que andan como a picos, non? Que non conseguen manter o ritmo ao longo de todo o texto. Sí, sobre todo, eu perdín o medo a ter capítulos que se chaman en termos de técnica narrativa de transición. Hai unha forma de introducir certas, pues, as frases máis longas, quizás un estilo un pouquinho máis lento para que o ritmo, bueno, baixe un pouco, pero ao mesmo tempo sen perder esa estabilidade, non? Para min creo que Os Afogados ademais introduce unha historia lineal, pero tamén unha sorte como de pseudoensaio, lixeiro, pero pseudoensaio, sobre a natureza e a paisaxe, non? Dun sociólogo que aparece na obra inventado, pero é tamén unha parte de reflexión sobre como nos impacta a nosa paisaxe e tamén como construímos e como traballamos coa ciencia, porque fala moito da acumulación de datos, da incapacidade que temos como seres humanos de asimilar a inxente cantidade de coñecemento que estamos xerando segundo a segundo. E aí está tamén o xogo, non? Unha historia lineal moi visual fronte a un pseudoensaio sobre a ciencia e a paisaxe galega. Bueno, e tamén destacan dende xurado que Os Afogados vai máis alá, afondando noutro tipo de cuestións como o discurso do odio, a muller, o colectivo LGTBI, como se introduce todos eses temas dentro de todo o que nos estás contando. Aproveitando que Os Afogados non teñen xénero nin sexo, que non son nin masculinos nin femininos e polo tanto non son dicotómicos. E retan a comprensión do ser humano, non? Escapan aos parámetros normais da nosa realidade. Eu quería un colectivo que fora o máis alonxado da nosa realidade posible e por iso están Os Afogados como un colectivo neutro plano, pero onde están reflectidos moitos outros tantos colectivos, non? Porque eu considero que dende sempre precisamos un inimigo. Ese inimigo vai mutando ao longo do tempo e ao longo das sociedades, non? E Os Afogados era a raza, o espécime, o colectivo perfecto, precisamente pola súa neutralidade e ao mesmo tempo pola súa naturalidade, porque iso mesmo, están compostos de natureza e polo tanto teñen que ser respectados porque proveñen do noso mundo. Aí está o xogo, non? Ata que punto respectamos ou como nos relacionamos con ese colectivo que ao mesmo tempo tantos outros colectivos. Dende o odio, dende a comprensión, dende a curiosidade, é unha decisión nosa e nós temos o poder de decidir como nos relacionamos con eles. Bueno, como nos estás contando, aquí non hai xéneros e polo tanto tamén no texto tradúcese nesa linguaxe inclusiva que tamén destacan dende o xurado. Non sei como foi ese proceso de elaborar a túa escrita precisamente con este tipo de linguaxe. Pois chama moito a atención a xente externa, pero é algo que ten sentido narrativo por isto mismo, non? Entón, eu tiña a absoluta certeza de que tiña que ser así, porque era a única maneira de facer xustiza a esta complexidade de xénero e de sexo da que estamos a falar, non? Non existía outra fórmula lingüística que a mí me permitira abarcar toda esa identidade tan chea de arestas que teñen Os Afogados, non? Entón, o emprego para min da linguaxe inclusiva era tan natural como a eles mesmos. Era unha decisión puramente narrativa e creo que xusta con eles, non? E polo tanto coa mensaxe que se quere lanzar. A verdade é que foi moito máis natural do que eu pensaba. Escribila, para min é a primeira vez que emprego unha linguaxe inclusiva, con xénero neutro, introducindo afogades na ecuación. Creo que foi enriquecedor como autor facelo. Bueno, tes tan só, se non me equivoco, 24 anos, pero esta é xa a túa terceira novela. Agora falamos das outras dúas. Esta é a túa primeira novela en galego. Como foi ese cambio precisamente de idiomas, ese troco de idioma custou a hora de escribir? Un cambio moi bonito porque eu, para facelo, para materializalo, tiven que marchar. Eu estive uns meses de Erasmus en Praga e foi aí cando comecei a trazar vinculacións sobre como nos relacionamos con a nosa cultura, non? En Praga sobre como os checos podían relacionarse coa cultura checa e logo os galegos, non? E aí comecei a formularme preguntas, por exemplo, cantos autores contemporáneos vivos coñecían galego, cantos artistas, cantos músicos, e comecei a darme conta de que existía unha carencia aí de coñecemento da cultura galega, polos motivos que foran. Ese foi o momento do cambio, non? Eu tamén era consciente de que toda a miña experiencia profesional como a xornalista era en galego e que só me faltaba literatura. Entón dixen, por que non
por que non facelo en galego, por que non ir a pola literatura galega. E foi un paso moi importante para min, porque conseguilo é tamén unha demostración para o Pablo do pasado de que as cousas son posibles e que os cambios poden darse. E que a cuestión é poñerse, e non ter medo, e pouco a pouco. Quizáis primeiro chiando en galego, escribindo algunhas micropezas en galego, pero foi un cambio que me alegrou moito. E que estou moi contento de dar, a verdade. Por lo tanto, é unha persoa neofalante, pero claro, chama a atención non que ese proceso de reflexión se tivese dado precisamente fora de Galicia, non? Que haxa que ir, no teu caso, por exemplo, ata Praga para facer ese tipo de reflexións, non? Sí, é como que de repente comezas a ver todo dende esa lexanía e comezas a ver efectivamente, no meu caso, como a poboación checa pois sí que cuidaba os seus símbolos, sí que valoraba moito o que tiña, porque foi unha cultura que esencialmente ao longo de toda a historia estivo moi reprimida por unha cantidad ingente de diferentes réximes históricos e ao final, pois sí, creo que tes que marcharte para poder regresar en condicións. E para poder regresar mirándote moito mellor os pés, entendendo moito mellor o que tes nas raíces, non? Sí que é verdade que ao mellor é necesario que esa reflexión poidamos facela tranquilamente dende aquí, sen a presión que temos en riba, non? Creo que o neofalantismo é unha boa nova para todos, sobre todo, e máis dende Ferrolterra, non? Que é unha zona moi complicada, que é posible. E cantos máis referentes teñamos en todos os aspectos, mellor. Ahora que falabas, non esa a propia reflexión que facías sobre a cultura, sobre os creadores, sobre os escritores en galego, claro, como se pode facer dende aquí precisamente para darlles máis peso, para que a xente tome conciencia sobre todo o que temos aquí, sobre toda a potencialidade que ofrece a cultura e neste caso, pois en concreto, a literatura do país? Para min é esencial a popularización de Tanxugueiras, Bayuca, Fillas de Casandra, no caso da música, non? Figuras que de súpeto comezan a hibridar o folclore e a tradición cos ritmos urbanos, co pop, co popular. Eu creo que iso é fundamental para chegar a unha nova visión da nosa cultura, xa non só do idioma, senón de toda a nosa cultura. E na literatura temos pendiente iso tamén. Facer unha transformación, unha renovación fonda que conecte o moderno, a innovación, o urbano, coa nosa tradición literaria e que chega ao maior número de persoas posibles. Non temos que ter medo a chegar ao maior número de persoas posibles. Necesitamos popularizar a literatura galega. Eso só se pode conseguir a través desta renovación. En xéneros, en temáticas, en estruturas narrativas, pero se temos as Tanxus, se temos a Bayuca, se temos a grandes compositores e compositoras en galego que son capaces de facelo, precisamos diso no eido artístico e literario, canto antes. Esa é a mellor forma de conectar coa xente nova. Moitas veces, claro, pensase que non se pode facer como esa mestizaxe, non que ten que ser unha cousa pura, unha cousa que está aí como nunha vitrina, claro, que non se pode como corromper, non? Exacto, ese é o problema, que temos que desacralizar e que temos que ser conscientes de que os obxetos culturais que se popularizan, que por lo tanto que se converten en obxetos de masas, son positivos, porque ofrecen, achegan a un maior número de persoas a cultura e a identidade, non temos que ter medo á viralización deses obxetos culturais. É algo positivo, caer no puritanismo é negativo para a propia saúde da cultura galega, non? Se na música é posible noutros aspectos. Non temos que ter medo a iso, non temos que ter medo a abrirnos a xente, porque todo obxeto cultural ten vocación popular, e se non o ten, hai un problema no obxeto cultural, non no pobo. Esa, por lo menos, é a miña visión. Bueno, decía antes, Os Afogados é a túa terceira novela, e imos agora coas outras dúas, Ciervos de Tinta, do ano 2021, e tamén neste 2023, ano intenso para Pablo, en la chepa del busero. Pregúntoche en primeiro lugar, pois precisamente pola túa primeira novela, Ciervos de Tinta, que supuxo para ti, non? Esa primeira vez, ese primeiro lanzamento, e tamén como foi a resposta do público. Enfrontarte a moitos medos, porque realmente isto de ser autor é dialogar contigo e enfrentarte moito tempo a ti mesmo e as túas dúbidas. Entón, Ciervos de Tinta é unha novela de metaliteratura, reflexiona sobre a literatura e o proceso de escritura, e sobre todo foi a constatación de que podía publicar e que tiña unha certa calidade literaria, se queres decirlo de alguna maneira, pero tamén ao comezo dun diálogo que é moi descarnado, e que a segunda novela, por exemplo, axudou a quitar medos, a quitar síndromes de impostor.
a constatar que é posible facer unha carreira literaria, o que si é que require moito tempo, moito traballo, moitísima paciencia. Porque Siervos de Tinta saiu cando eu tiña 21, 22 anos, foi escrita con 18, 19. Tivo un percorrido no tempo. Entón, sobre todo, constatar que é posible ser autor, que non é un soño inalcanzable, pódese facer, sí. Bueno, a segunda novela en castelán, neste caso, en La chepa del busero, está prácticamente nestes momentos promocionándose. Que nos ofreces neste caso? En La chepa del busero é unha viaxe por Europa, é un rapto turístico contemporáneo. Luis Romao, o protagonista, de repente súbese ao autobús de sempre que lle leva ao traballo, queda dormido e cando desperta hai un busero checo que lle di que non ten móvil, que non ten DNI, que non ten tarxeta, non ten nada e que ten que ir con el a onde este buseiro considere, non? É unha viaxe por toda Europa que nos fala das transformacións identitarias, que nos fala da importancia de cambiar e da necesidade de cambiar, que non pasa nada por facelo, que é o máis humano que temos, que somos todos transhumantes e que polo tanto que temos é equipaxe, non pertenencias. Bueno, unha historia que nace precisamente de Praga, que nace precisamente de todo o choque que supón sair da casa para poder voltar a casa noutras condicións, coa mente máis aberta e cos pés máis metidos na terra. Ese foi en La chepa del busero. Agora que nos falas de cambios, pois preguntache precisamente polos teus cambios, dentro de Pablo, entre a primeira novela e a segunda. Como foi esa evolución que houve dentro de ti? Comezas a entender moito mellor o control do que tes das historias, non? Cal é o teu obxectivo a hora de facer unha historia? A darte seguridade, non tanto pola opinión do público, que por suposto o lector é importante, pero sí sabendo que faz as cousas cunha justificación por detrás. Ter máis control narrativo e ter tamén máis seguridade, non? Para ti mesmo e para defender esa obra. Entón, eu, conforme crezo, conforme publico máis, o que noto é máis control, máis tranquilidade e máis técnica. E tamén moito máis amor e moito máis respeto á literatura. Porque creo que se non hai amor pola literatura non aguantas os tempos tan longos, as condicións económicas que tes que recibes como autor. Respeto e amor, e moito máis control narrativo. Eso para min dame moita seguridade. Bueno, e con tan só 24 anos, 3 novelas xa enriba da mesa, cara onde che gustaría camiñar? Continuar a renovar a ciencia ficción, a fantasía e o terror en galego. Ese é o meu obxectivo. Dende a miña postura e con humildade, non dende a grandilocuencia, pero sí considero que temos unha renovación pendente neses 3 xéneros que son o xénero para imaginar o futuro, para evadirnos e tamén para falar, no caso do terror en galego, dos nosos medos colectivos, das nosas problemáticas sociais. Creo que temos unha renovación pendente, creo que precisamos novas voces narrativas aí e eu intentarei colarme nese senso. O meu compromiso é ese, axudar esa renovación, axudar a que eses xéneros cheguen a novos públicos, non só a xente moza, sino directamente a novos públicos. Retomamos esa viralización dos objetos culturais, non? Creo que temos que camiñar cara aí e creo que podemos facelo a través deses 3 xéneros. E o máis inmediato, xa tes algunha idea na cabeza, por exemplo, na que esteas a traballar nestes meses de verán? Estou traballando, estou buscando tono, estou buscando ideas. Teño unha cousa latendo detrás de min que quero falar do éxito e da autoexplotación, pero non hai unha trama aínda. Sei que vai sair tarde ou temprano, pero non está definido. Estaremos atentos a ese momento cando vexa a luz ese novo proxecto no que xa traballa Pablo. Dende a túa experiencia, aínda que teñas tan só 24 anos, pero hai moitos mozos e mozas que lles gusta ler, que lles gusta a literatura, que lles gusta tamén escribir, pero que non acaban de atopar o xeito de sacar para fora, non, a todo o que teñen dentro. Ti, dende a túa posición actual, xa con esas 3 novelas prácticamente publicadas, que lles recomendarías? Que escriban sempre por necesidade e por prazer, que xamais esquezan que escriben dende o lúdico e dende o pracenteiro, e que se teñen a necesidade de narrar o mundo, que fagan no xénero que consideren, da maneira que consideren. Non teñen por que publicar para ser escritores, non está reñido. Creo que ser escritor é moito de actitude, é unha decisión boa e mala, no senso de que tes que alexarte da vida e observala dende lonxe,
esa forma de alonxarte da vida o que crea un aillamento que te permite escribir e entender mellor o mundo, pero que tamén hai unha parte aí de distancia, non? Pero que se queren escribir, que o fagan, que escriban moito, que non se ofusquen se pensan que non poden publicar, porque terminarán publicando, só teñen que ter moito cariño e paciencia, e que hai traballo e hai formación, e que a formación axuda, e que nada non é imposible, é un camiño longo, pero que o fagan, e que nunca esquezan porque escriben, eso é o fundamental. Bueno, xa dicía o comezo que o verán, as vacacións é un momento estupendo como calquera outro para ler, xa que estamos, propónnos ou recoméndanos un libro para estas vacacións. Tedes máis de un, intentarei, pero barrendo para casa está a Soidade Selénica de Juan Parcero, un escritor de Moaña, e ciencia ficción en galego. Tamén está a Gastrulación de Pablo Pesado e outra de ciencia ficción en galego, para que vexamos que sí que hai algunhas persoas. E logo, a mí maravilloume Nuestra parte de noche de Mariana Enríquez, que é un terror moi sutil, un terror moi cotidiano e maravilloso. Todo o que publique Anagrama creo que é unha boa lectura, é unha lectura moi fonda. Bueno, pois tomamos nota, moi boa nota desas recomendacións que nos fai o noso convidado Pablo Rañales. Moitísimas grazas por achegarte ao verán. Quédanos a derradeira misión desta entrevista, que é brindar, como non, con Martín Codas, así que nada, moitísimas grazas e moita sorte. Un placer. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos no Verán, de contado recibimos no programa os mozos de Arousa, pero antes teño que repasar a axenda. Comezamos en Cambados, onde xa comezou a Festa do Albariño. Está en marcha xa dende o pasado martes. Esta noite a protagonista é Zahara, que actúa a esta mesma hora na Praza de Fefiñáns. Pero aínda hai moita festa por diante, con moitas propostas musicais, entre elas The Velvet Crab, Cuernicornios, a banda de música de Castrelo e tamén música de verbena. Dende logo, para todos os gustos e para todas as idades. Como non, as casetas da festa no Paseo da Calzada e tamén o Túnel do Viño no Salón Peña. O Albariño vai rematar este domingo, día 6, co capítulo serenísimo, xa saben, primeiro o desfile de autoridades e de confrarías gastronómicas convidadas. A continuación terá lugar o acto de investidura de donas e cabaleiros do Albariño, que lle dará paso ao xantar e onde se desvelarán os viños premiados nesta edición. Festa en Cambados, pero tamén a esta mesma hora en Catoira, onde gozan da Vikinga. Peor da miña vida foi, sen dúbida a miña rula foi, cando me comunicaches a miña nova profesión. E así foi, para nada por vocación. A Romaría Vikinga arrancou o pasado martes, dentro da que se inclúe nesta noite de venres un concerto de Luar na Lubre. Mañá sábado, xantar ao mediodía, tamén propostas para a rapazada e actuacións musicais como a de Celtas Cortos, daqui da Ría, ou estes que estamos a ver, Lontreira. O día grande, este domingo, co desembarco vikingo nas Torres do Oeste contra as 12:30 do mediodía. A festa remata o domingo ás 8:30 da tarde, cun concerto de Thor, folk céltico de Galicia, na Alameda do Concello. O teu fuciño de maldade arrincache o que eran alequís, deslizachesme vagar no sol perseguindo promesas sen cumplir. Pasaron os días e
Tamén propostas de lecer para os vindeiros días na comarca do Barbanza, por exemplo en Ribeira, onde xa comezaron as festas de verán. Samurai, mamacita, un corazón. Dale me gusta a mi perfil, a mi canción. Con mi postureo, tú me das un like. Con mi coche nuevo. Arrancaron o pasado mércores a ritmo da París de Noia. Esta fin de semana continúa a festa, por exemplo, mañá sábado coa Orquestra Compostela e o concerto de Milladoiro. O domingo, quenda da Orquestra Finisterre e, por suposto, o espectáculo de fogos de artificio. E, ademais, o luns día 7 celebran o Día da Rapazada coas atraccións de feira a prezos populares. La rumba que está buena, que es lo que quiero, que con mi canción te sume a la fiesta y se forme el vacilón. Pa' que me sigan, crear tendencia, postear mi foto hasta el corazón, llego París de Noia hasta el vacilón. Esta semana tampouco me quero esquecer dos amigos de Cus Pedriños en Cerdedo Cotobade que se preparan para a súa rapa das bestas. Pois sí, o prometido é débeda e aquí estou anunciando tamén a súa festa que se vai celebrar este domingo, día 6 de agosto. A cita a partir das 12 da mañá coa subida dos animais ata o curro. Van comezar polos poltros para que tamén poida participar a rapazada. O mediodía, xantar popular e tamén degustación de carne de poldro galego autóctono. Xa pola tarde, a partir das 5, tradicional rapa, na que pode participar calquera persoa que o desexe. Os nosos seguintes convidados son o fenómeno televisivo do momento, eles son Raúl, Borjamina e Bruno, que o mesmo os mozos de Arousa no concurso Reacción en Cadena de Telecinco. Rapaces, que tal? Moi boas. Bueno, benvidos a Canal Rías Baixas, tamén o resto de teles colaboradoras deste programa. Non somos Telecinco, pero tampouco nos quedamos moi atrás. Nada, primeiro, pois preguntarvos como vos sentides ao ter prácticamente todas as tardes a toda España e pendentes de vos e das vosas respostas no concurso. Falade o que queirades, sen problema ningún. Pois a verdade é que non imaginábamos que iba a ter esta repercusión. Cando comezamos o primeiro día bastante era si pasábamos o primeiro, xa que é o programa máis complicado, e a día de hoxe, pois 40 e tantos programas despois, pois podemos decir que sí que é unha ilusión e sentímonos moi agradecidos pola acollida que está a ter o noso paso polo programa e o que a xente está a falar de nós. Bueno, cando vos metichedes nesta aventura, non sei se imaginabades chegar a xa o medio cento de programas, como é o caso, se decías, bueno, vamos a probar a ver como é esta experiencia, ou se realmente decías, vamos a por todas e vamos a estar aí 50 ou se fai falta 100. A por todas íbamos. A ver, aí Bruno sempre é o máis optimista do equipo, como dicía Raúl, pois nós íamos máis intentar gañar o primeiro, continuar, e o que veña benvido será. Bruno xa dende o principio ia marcando programas, cifras, entón podes comentar ti. Contanos aí, Bruno. Home, eu sempre dixen que ao mellor 10.000 para cada un podíanse sacar, así 30.000 euros podíanse sacar. E xa van moitos máis, a verdade. Xa van moitos máis. Bueno, o sea que Bruno é o optimista do equipo, non sei tamén é o que calma un pouco os nervios antes de sair a... Todo o contrario, ele é o que, como solemos dicirlle, non ten filtros. Ele esa cabeza non ten filtros, para ben ou para mal, entón sí que é certo que nós intentamos calmalo un pouco máis que la nós. En ese sentido sí que é un pouco esa faceta do equipo. Bueno, este Verán emítese a venres, é dicir, onte xoves, pudemos ver ese programa especial, non? Deses 50 programas, esa celebración, como viviche desde dentro ese día tan especial, non? Pois nunca fomos tan elegantes, a verdade. Era a primeira vez nas nosas vidas que poñíamos un chaqué, creo que se chama o traxe. Sí. Sí, foi moi especial, moi bonito, porque, bueno, 50 programas é unha cifra redonda, os anteriores concursantes que tiveran os récords foran 18, entón xa é como unha diferenza notable, entón, tanto por nós como pola xente que nos segue, pois foi unha gran alegría.
A ver, contádenos por aí tamén esas sensacións dese programa 50, veña. Sí, é que, como di Bruno, ademais é unha sensación diferente no plató, o equipo, é como máis de festividade, disfrutas máis o programa, entón claro, facendo vista atrás, pensar que levamos 50 programas, entón é un motivo máis de celebración. De celebración, pero tamén de responsabilidade, porque cada vez a xente espera máis de nós, entón a ver si que non temos nada que demostrar a ninguén, pero marcamos metas e demais, entón algún equipo virá que poña as cousas difíciles e incluso que non se elimine, pero de momento non hai queixa ninguna, e iso, 50 programas non se cumplen todos os días. Claro, porque cantos máis programas se van superando, por decirlo de alguna maneira, o mito vaise agrandando e claro, todo o mundo pendente, por suposto aquí nas Rías Baixas todo o mundo está pendente aí. Non sei, se fallamos un así, pero como non supestes tal? Como isto non sei que? Adelantaste moito, tal, eso... Claro, pero eso tamén é un clásico, non? Dende a casa tamén se ve todo moito máis fácil, porque eu que vos sigo aí polas redes e tal, digo, bueno, eu dende casa, tal, pero claro, non sei se verme ali sería o mesmo, non? Claro, xa non só desde a casa sen os nervios, senón que moitas veces nós pois temos unha idade que abarcamos certo abanico de coñecementos, entón moitas veces hai algo que para a xente da casa é moi fácil, pero nós non o coñecemos ou ao revés, o que nós coñecemos non coñecen o resto, entón parece máis grandilocuente o acerto, pero moitas veces para nós é máis fácil e para as que son fáciles para a xente non é para nós. Claro, moitas veces que xogo, non? Cando despois sai o programa, xogo a intentar, o que fai Bruno, non? Intentar adiviñar as palabras, pero claro, a clave neste caso, Bruno, tamén é que as pistas que dan son moi boas. É un traballo en equipo, sí. Claro. ¿Cómo es esa preparación para esa telepatía, podemos decir, entre vos los dos? Además, siendo irmáns, igual algo de telepatía hay ahí, no ambiente. ¿Cómo es esa preparación para ir entre los dos completando esa pista para darle aí a clave a Bruno? Es que aí está precisamente a dificultade, que dende a casa, pois dice, non sei, para adiviñar can, pois que non é gato, pero a complexidade é que o temos que facer entre os dous. Claro, entón, eu ao mellor estou pensando que non é gato, ele está pensando que é un dálmata. Entón, temos que, aí coas miradas tamén, moita práctica detrás hai moito entrenamento. Antes de concursar por primeira vez, pois levábamos xa 2 meses quedando todos os días, practicando polo menos 1 hora, e agora entre grabación e grabación o mesmo, non paramos de practicar. Entón ese é o segredo, é moita práctica e iso moitas veces Bruno xa nin nos deixa terminar a formulación, porque de tanta práctica comezou así a formulación, pois xa sabe máis ou menos por onde estamos tirando. Nós por eso eliximos eses roles, para que nós, como coñecémonos máis, sabemos o que está pensando Borja ou podo pensar eu, e coñecemos entre os dous a Bruno para saber por onde tirar para que el poda sacala. Bruno tamén os coñece os dous para ver, pois quiso dicir isto, entón era tal cousa. A ver, hacia onde poden tirar? Eso xa o tes aí tamén... Elevar o programa a vida cotiá, porque agora estamos aquí, e por exemplo, se sale a palabra presentador, pois diremos, que é Dani? Que é Dani. Aí está, é a clave de reacción en cadena neste caso, polo tanto, polo que estamos vendo, medio cento de programas despois, a dinámica máis que controladísima, o sea que ali, como se nada, non? Como peixe na auga. Sí, pero bueno, eso non quere dicir que día a día seguimos practicando, porque, claro, hai moitas palabras no dicionario, hai moitas palabras que nos poden sair, entón isto é un traballo continuo que non, se queremos seguir aí, que, como he dicho Borja, algún día tocará terminar ou non, fin, non? Pero mentres estamos aí traballando para poder seguir ao máximo. Bueno, falabades antes de que aspirabades a dar conseguido cando menos 10.000 euros para cada un de vos, agora mesmo máis ou menos o bote, que tamén con tantos cartos non estou acostumado a contar tanto carto, xa me perdo, superades os 280.000 euros, por aí andades máis ou menos. Claro, por lo que dicíades antes, isto ni nos maiores soños contabades con contar cifras deste nivel, non? Exactamente, como dixo Bruno, esa era a cantidade máis ou menos que el falaba, Sí. Que eu recordo un día que estábamos en Praza de Galicia, que estábamos a falar desto, eu lle decía, bueno, se pasamos o primeiro xa é bastante, pensar en moito máis, pois parece
unha fábula, pero neste caso pois aí moito mellor do pensado e a día de hoxe pois non temos queixa. Se máis lembrome precisamente que Bruno sempre insistía polo menos 10.000 para cada un e agora 10 veces máis. Pois sí, é increíble, a verdade. Bueno, tamén o dicides dende o comezo que tamén a vosa aspiración é dar xuntada a cantidade suficiente para que a asociación, o colectivo Arousa Moza teña por fin ese local. Supoño que agora mesmo ese obxectivo podemos dicir que está conseguido, non? Sí, lo que a parte económica sí que está conseguida, pero ahora estamos na búsqueda de ese local, un local que teña as condicións que necesitamos. Estamos mirando varias alternativas, estamos abertos tamén a diferentes propostas. Si, barallando se compensa alugar ou comprar, tema de reforma e demais, pero sí que prontiño agardamos ter o ansiado local, por fin. Bueno, se queredes tamén é o momento de poñermos un pouco reivindicativos, porque levades moito tempo loitando aí en Vilagarcía para ter un local, para que Arousa Moza teña o seu local, o seu espazo no que poder desenvolver as súas actividades. Como é posible? Porque un colectivo como voso, unha asociación de rapaces, de xente moza precisamente, non? Que se quere implicar no tecido asociativo, na organización de actividades, teña que chegar a este punto, non ter unha sede onde poder desenvolver a súa actividade. Xa digo, se vos queredes poñer reivindicativos. Non, sí, a nosa reivindicación o dicimos dende o principio, non é un local para Arousa Moza, senón para a mocidade, onde un sábado a mocidade poda reunirse, xogar a xogos de mesa ou actividades de lecer máis saudable, porque agora mesmo, se vemos as solucións que hai en Vilagarcía, un sábado un rapaz de 16 anos que pode facer? Pois ir a un bar ou estar na rúa. En verán non hai tanto problema, pero no inverno, cando comeza a chover e demais, estar na casa ou xuntarse na casa dun amigo. Entón, por aí vai a nosa reivindicación. E sí que é certo que agora co premio pois tamén estamos analizando que sexa viable e sostible no tempo, porque o mellor sí que agora podemos alugar un local, reformalo, pero o premio non é infinito, entón o mellor dentro de 3 anos pois temos que pechar as portas. Entón sí que por aí pois queremos tamén, estamos sempre abertos á colaboración de concello, xunta ou calquera institución que quera colaborar coa mocidade. Por certo, en que ano naceu o voso colectivo? Canto tempo levades aí traballando? No 2017, 6 anos xa que se fala pronto, no momento que tiñamos o maior crecemento local, actividades regulares todas as semanas, pois foi un pouco cando veu o mazazo e quedar fora dali do liceo onde estábamos. Bueno, xa que estamos, aproveitar tamén para facer publicidade, non? Para lanzarlle esa mensaxe á rapazada de Vilagarcía. Contádenos un pouquiño, os obxectivos xa non os estades a contar, pero un pouquiño o tipo de actividades ou as iniciativas que desenvolvedes para que, digan os mozos, non só de Vilagarcía, senón que tamén, porque non, do resto da comarca, pois que se achequen e que contacten con vosco para que tamén participen das vosas actividades. Pois o dito, que Arousa Moza é unha asociación que está aberta a todo o mundo. Temos dúas partes dentro da asociación, tanto a parte local como a parte internacional. Nos levamos a cabo os proxectos e participamos noutros países a través das nosas redes. Tamén se pode ver todos os avisos que damos e todos os as chamadas que facemos para que participen. A nivel local, pois desde xincanas para os máis pequenos, facíamos trivials todos os venres pola noite, bingo social para persoas maiores. Entón, nos estamos de portas abertas para todo aquel ou aquela que queira participar, botar unha man, tanto participar nas actividades como voluntario ou voluntaria para calquera das actividades. Sí, que ademais é un beneficio para toda a sociedade, porque nós probablemente, se non existira Arousa Moza, non estaríamos en Reacción en Cadena. Todo comezou co trivial da asociación, xogando todos os venres, ali montábamos unha especie de concurso da tele, Raúl e Bruno coñeceronse ali, formaron parella e aquí están agora os resultados de todas estas experiencias. Por decirlo de algún xeito, son esas propostas alternativas saudables, non? Agora que o lecer, sobre todo na mocidade, pois vai a veces por camiños que non debe, pois aí están ese tipo de propostas. Saudable e gratuito, porque tamén hai alternativas de ocio, pero moitas veces a xente non pode permitirse esas alternativas. En cambio, a nosa é unha alternativa para todos os bolsillos.
Bueno, pois os parece, deixamos aí bendito pois todo o que nos ofrecen dende este colectivo, pero retomamos e volvemos ao concurso que nos ocupa nestes momentos. Dicíades antes, esa preparación previa antes do primeiro programa, e quería fundar un poquinho máis aí, non? Neses ensaios, neses adestramentos para chegar ali ao plató de Telecinco e ir superando chanzo a chanzo pois eses 50 escalóns ata chegar a estes momentos. Entón, pois nada, contándonos un poquinho como foi ese adestramento. Creo que dicíades que levabades traballando neste asunto como 2 meses antes de comezar, non? Máis ou menos, sí, non sei se sí. Bueno, pois nos poñémonos a dicir palabras e como poderíamos formulalas. Intentamos asociar términos, por exemplo, bueno, vou dicir este, pero solo este para que non nos copien. Que non é inxenuo, pois inocente. Ás veces non teñen por que ser sinónimos completamente, pero bueno, con que nos entendamos que poden ser sinónimos, pois xa vale. Sí, eso que dicía que non é mesa, cadeira, ou cosas que coñezamos. Que poderían ser 1000 opcións máis, pero ao final é cousa da práctica. Xente que coñezamos os tres, por exemplo, a que se adica tal persoa, ou que é tal persoa. Entón, se os tres xa sabemos quen é, pois xa sabe máis. Creo que estou recordando así de memória, creo que salió por ali incluso ata o alcalde de Vilagarcía, se non me equivoco, sí, non? por exemplo. Claro. Un saúdo lle mandamos. Pero así como parece que levamos moito tempo, que estaba moi traballado, eu recordo os primeiros días que decíamos, pero onde nos metimos, isto non vai sair ben, cando facíamos a proba dun minuto, que como a proba do programa, facíamos 4, facíamos 3, 2, decíamos, é mellor chamar, non ir. E a verdade é que os últimos días sí que a cousa iba mellor, porque probamos as alternativas de ser Borja e Bruno que formulaban para ver cal era a mellor maneira e dímonos conta que era esta, pero claro, ata chegar ao programa non é realmente onde vimos que os resultados pois sí que estaban aí e que a día de hoxe pois aí seguimos. Bueno, non sei, hai outro concurso mítico da Televisión España como Pasa a Palabra, na que, bueno, os concursantes prepáranse que parece iso unhas oposicións, non sei se no voso caso, claro, tamén facedes esa técnica que tanto usan no concurso, neste caso da competencia de Pasa a Palabra, de coller o dicionario e poñervos aí a estudar, ou se neste caso a dinámica do programa permite non ter que recorrer a iso? Non ser palabras máis comuns, non tan específicas, entón ainda non precisamos chegar a ese extremo, pero quen sabe, si claro, sigue a evolución máis difícil, pois tamén nós teremos que aplicarnos máis. Sí, pero utilizamos páxinas web, aplicacións que xeneran palabras aleatorias, entón de aí, pois, que non é o dicionario, pero é tamén parecido, claro, que sai unha palabra, é igual que no programa, non sabemos cal vai sair, Raúl e eu, pois, comezamos a formular e a ver se Bruno dá con ela ou non. Bueno, e antes de comezar a xogar, antes de comezar a concursar no programa, antes de meterse no plató, non sei, como son eses momentos previos? Hai algún tipo de ritual, algún tipo de quencemento previo? Como son eses instantes? Non sei se se pode contar. A ver, para min, sempre ir ao baño, antes de, especialmente antes de complicidade ganadora, que é a proba onde se decide todo. Aí, pois, faise un parón no programa, porque no momento que montan a cadeira onde está Bruno co pulsador, ese momento é sagrado para ir ao baño e desconectar un pouco do plató, do público, e aínda que non teña ganas, eu vou ao baño. E despois, pois, estar xuntos ali no camerino, repasando un pouquiño antes tamén para ter un quecemento antes de entrar a plató. Non sei se vostedes algún... Non hai moito máis, ao final sí que é certo o que dixo Borja, esas 4 ou 5 palabras tampouco queremos practicar moito máis para non saturar a mente, porque moitas veces sí que é certo que xa de tanta palabra pois se nos olvida a formulación que tiñamos, entón no momento pois hai un pouco de caos, pero entón 4 ou 5 palabras que para coller ritmo sí que o solemos facer. Bueno, tamén nestes 50 programas xa deixades varios momentazos, varias anécdotas divertidas dentro do concurso. Por exemplo, onte xoves, esa aparición moi elegantes, vestidos dunha moi guapos os tres, pero tamén, por exemplo, creo que foi no programa 19, se non me equivoco, cando superastes, non, aos que tiñan o récord, que vos metechedes no plató disfrazados de dinosauros, non? Contádeme como foi iso.
Pois idea de Bruno. A ver, Bruno, veña. A ver, polo sexto aniversario da asociación, para reivindicar os espazos xuvenis e que, bueno, ás veces fanse políticas máis para dinosaurios que para xente nova, pois disfrazámonos de dinosaurios diante da que era a nosa anterior sede, antes de que nos botaran dali. Entón, eu pensei, bueno, que podemos facer agora para celebrar o récord, o programa 19 e tal. Entón, vendo o vídeo, dixen, xa está, xa o teño. Vamos ir de dinosaurios ao programa de Ración en Cadena. Gustou moito a idea, a verdade. Tamén a xente, ao velo, pois recordou cando fixemos a reivindicación e gustou. O sea, que neste caso foi unha celebración reivindicativa, non? Aproveitando tamén a presenza nunha tele como Telecinco, non? Sí. A verdade é que sí. Bueno, pois deixades tamén outras anécdotas, por exemplo, así recentes, claro, neses xogos de palabras que a veces pois pasan cousas e as cousas pois que se perden un pouco de rumo, por exemplo, así das recentes, vin por aí, non? A fórmula que atopastes para a palabra abogado, que creo que despois non vos valeu porque non valían facer rimas, recorreron a esa célebre rima que se soe decir da palabra abogado, e tamén outra por aí, os sinónimos de Q, que tamén... Despois son eu que non ten filtros, Sí, esos son dous momentos, non, tamén que tamén supoño que tamén ali a xente pois tamén reiría, non, vivindo eses momentos, non? Claro, a ver, sí que tiñamos a dúbida de se sería válida o de abogado ou non, porque nunca tiveramos a situación de que nos deran un erro por facer rima. Entón, sí que algunha vez practicando, pois saiu e fixemos a broma, pero logo tiñamos unha formulación que sabíamos que era correcta, pero aí no momento non me viña a palabra letrado, non, xurista ou letrado, era unha das que tiñamos entón, pois aí xa nos miramos Raúl e máis eu. Claro, eu cando vin que Borja iba por aí, miña cara, claro, na imaxe o di todo. Sí, claro, eu decidín continuar porque o momento era o que pedía. Entón, creo que esa é a esencia das cousas que saen nesa proba, de que a naturalidade coa que facemos. Moitas veces temos algo preparado e no momento ou Borja ou eu vaise por outro lado, entón non queda outra que recuperar esa formulación que está a facer o outro e tirar como sexa. Hai veces que toca que sea un erro, outras veces que sai máis graciosa que... Entón, creo que queda moi ben esa parte. De logo foi un momento ben divertido, falábamos antes deses rituales antes de entrar en plató, pero tamén vos quería preguntar por eses amuletos que tamén ensinachedes no programa. Creo que son dous, non? Os amuletos que vos acompañan, a parte moi de Vilagarcía, non? Sí, eu coincidiu ademais máis ou menos que cando gravamos os programas, que coincidiron cas festas de Santa Rita, eu acudín a misa que tiña lugar, a xente xa coñecía que estábamos no programa, entón entregáronme a estampiña pasada polo manto da Virxe e dixéronme que ia traer sorte no programa e que a levara, que senón pola contra podía ser que perdéramos. Así foi, e grazas a, non sei se grazas a eso, se significou algo, pero aí seguimos. Pois aí está, efectivamente, a intermediación de Santa Rita neste caso. Falábamos de Santa Rita, pero claro, teño que falaros tamén do San Roque, que ademais estamos aí ás portas das festas en Vilagarcía, porque hai, bueno, un clamor popular que reclama e reivindica que estes tres mozos de Arousa, non sei se no 2023, pero se cadra o ano que ven, teñen que ser os pregoeiros do San Roque. Que sensación vos provoca isto a vos? Ainda está a tempo de soar o teléfono. Ainda estamos en prazo, non? Sí. No, a ver, solamente que a xente pida que sexamos nós para nós pois unha satisfacción, sobre todo porque nós, cando imos a tele, queremos promocionar Vilagarcía e iso as festas, falou Bruno tamén da festa da Meixa e demais, porque somos de Vilagarcía e sentímonos moi orgullosos das nosas tradicións e do noso povo. E de Vilaxón. E de Vilaxón tamén. Temos que dicir que invitáronnos á festa da Meixa. Aí está. Estamos moi contentos por iso. E o día 20 de agosto, quen queira falar un pouco de Ración en Cadena, se ven a Carril, ali estaremos. Oye, ahora que falades da festa da Meixa de Carril, a que tamén estamos moi atentos, por suposto, aquí en Canal Rías Baixas, vimos tamén hai pouco que no programa, bueno, pois había ali tamén un clamor para que vos dean a Meixa de Ouro e ademais, dende a confraría, tamén houve resposta que, bueno, de momento están estudando, non? Sí, de momento tivemos unha chamada
pola súa parte, de que, bueno, darnos as grazas por mencionar e dar voz a Ameixa de Carril na televisión nacional. Algo teñen preparado para ese día, non sabemos o que, mentres estamos expectantes, estamos invitados e dixéronnos que ese día pois teremos noticias de algo bastante importante. Entón estamos con ganas dese día 20 e a ver que pasa na festa. Sí, porque a Meixa de Ouro deste ano xa está dada, hai que decir que xa estaba dada, entón non contamos coa Meixa de Ouro, pero sí que nos dixeron que estemos preparados, que algunha sorpresiña haberá. Sí, para nós é un orgullo, porque a produción da Ameixa de Carril é como a primeira economía de Vilagarcía, dá traballo a máis de 600 persoas e ademais é unha festa de interese turístico a nivel de Galicia. Entón, hai xente que ten anchoas, nós temos ameixas. Pois aí está, desde logo merecen a Ameixa de Ouro, porque xa os están a escoitar xa tamén facendo promoción aquí no Verán das maravillas da nosa Ameixa. Imos ir rematando, rapaces, pero agora que falábamos das festas de San Roque, imos despedir precisamente este Verán cun dos artistas que forma parte do cartel das festas deste ano de Vilagarcía. Este ano temos dous artistas destacados dentro dese cartel, por unha banda Don Patricio e pola outra a Raiden. Precisamente con este último imos poñer o punto e final ao programa desta semana, pero antes quédanos, por suposto, repartir este feixe de copas que teño xe aquí á miña beira, así que vou comezar por ali. Bruno, outra para Borja Mina e tamén esta para Raúl. E, por suposto, imos brindar por vos, polos mozos de Arousa, por toda a promoción que estades a facer tamén da nosa contorna a nivel España, e tamén desexándovos, como non, dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.